Bueno, pois, hoxe imos darlle remate a estas terceiras xornadas de recuperación da memoria histórica que nós empezamos a facer no ano 2005. No ano 2005 fixemos as primeiras, no 2006 as segundas, este ano, no 2007, as terceiras. Procuramos sempre facelo cunha filosofía determinada, que era traer a unha persoa, na medida do posible, que vivira a Guerra Civil ou que vivira a República, e despois tamén traer a investigadores, a historiadores, para que nos falaran dos seus coñecementos e das súas investigacións ao respecto de diferentes temas. Así, o primeiro ano trouxemos a Elixio Rodríguez, unha figura do galeguismo, é un home que escribiu un libro que se chama Matade Mañá, porque estivo na guerra como aviador, pasouse ao bando republicano dunha maneira un tanto curiosa, que ele nos contou aquí, que ademais tivemos a oportunidade de que foi a última vez que falou en Galicia, aquí en Carral. Esta é a foto da vez que estuvo con nos aquí no ano 2005, nesas xornadas da memoria histórica. Digo que unha vez que el pasaba 6 meses en México e 6 meses en Bande, en Ourense, onde era, falou aquí por última vez en Galicia, foi aquí en Carral, porque logo despois foise para México e Finón. Entón, para nós é unha honra. Cultura Aberta, que é quen organiza estas xornadas, está moi contenta de cando menos de coñecer a esta persoa, de vivir a esta persoa. Algún viviu un pouco máis que a outros, porque Toñito Castelo tive a oportunidade, incluso despois, que a pesar de ter 97 anos, cando veo aquí, tive a oportunidade de Toñito Castelo, de que como pernoctaba, que lle pagamos nós ao estar na Casa de Turismo Rural, Toñito Castelo tive a oportunidade de estar con ela hasta unhas horas intempestivas, porque o home tiña gana de falar e tal, entón coñece máis cousas ao mellor de Elixio Rodríguez, el, incluso que nós. Entón, como tivemos esa honra de telo aquí, pois agora repartimosvos gratuitamente, a todos vos podedes acoller ao final da charla ou cando queirades, repartimosvos gratuitamente isto, que o que ven a decir máis ou menos é, que estivo aquí, o que nos contou, a súa historia como persoa, un pouco a súa vida, en xeito de resumo, e logo despois este CD que está aquí son 4 minutos que recollimos da conversa que mantivo con nós aquí en Carral. Entón, para que os coitedes as súas palabras e o que el dixo. Tamén podedes recoller isto, un díptico que fixemos para estas xornadas, que é feito polos dous historiadores, por Lois Vilar Hermida, as loitas agrarias no Carral do ano 1870 e 1871, e os mártires republicanos en Carral, é dicir, os outros mártires que nos fixo Luís Lamela. Facendo así un relatorio do que aconteceu dende o día 25, pasado xoves, ata hoxe, porque tivemos o 25 e o 26, e logo onte a máis hoxe, pois dicir que contamos aquí este ano tamén cunha persoa de 100 anos, con Herminio Barreiro, un mestre republicano, un home que viviu nas súas carnes o cárcere, a represión, e que non estuvo contando aquí o pasado xoves. Logo despois, Luís Lamela falounos dunha serie de persoas, tanto na Segunda República como xa na Guerra Civil, importantes no noso concello. De certo, dounos moitas pistas que logo despois nós, Cultura Aberta, teremos que ir traballando máis para coñecer máis realidades e falando coas familias. Houve xente moi importante no mundo sindical que eran naturais de Tabeallo, dous en concreto falounos de dúas persoas, e depois tamén xente moi importante, xente que tamén tivo ou formou parte desa represión no 36 en Quembre e noutros lugares de Carral. Tamén nos falou de que no cemiterio de Beira coñécese, sábese que hai unha fosa común onde se soterraron a persoas que foron paseados, como se chamaba,
pois nas Catalinas, tamén ali en Herbes, e depois foron soterrados ali. Dos cales, non todos eran de Carral, pero sí, cando menos 3 deles eran do noso concello. Logo despois, onte, falamos do sindicalismo femenino na Coruña e Bisbarra. Estuvo Eliseo Fernández, Eliseo Fernández, que veu dende Ferrol, este investigador, este home que te leva publicados varios libros sobre o sindicalismo en Galicia, e que onte falounos de algo que, cando menos, eu descoñecía, e supoño que a maioría dos que estábamos aquí, que era o forte sindicalismo femenino que houve en tempos da República, incluso antes, na Coruña, na Bisbarra da Coruña, que estaba aos niveles que en Cataluña, que era onde había o maior sindicalismo femenino de toda España, e resulta que na Coruña, en concreto, na Bisbarra, estaba situado á mesma medida, máis ou menos, que bueno, así como outras cousas que nos contou, que nos falou de mulleres importantes tamén no sindicalismo na Coruña. Ben, hoxe, para rematar xa estas xornadas, unhas xornadas que bueno, pois son froito de que organiza a Asociación Cultura Aberta, que xa dixen antes, e que subvenciona a Xunta de Galicia, a Consellería de Cultura e Deporte, de Dirección Xeral de Creación e Difusión Cultural, e o Ministerio da Presidencia, é dicir, do Estado Español, no que colabora o Concello cedendo nas instalacións, e no que, de algún xeito e de alguna medida, pois tamén colabora coa Asociación Cultural Cultura Aberta, a empresa de xestión Inicia. Vamos dar o remate con esta charla, hoxe, para falar de Francisco Javier Albajar, un home republicano, un home exiliado, un home que foi masón, un home que, ademais, logo do exilio, pois presentouse a unhas eleccións democráticas neste concello e gañounas e, aínda que non con maioría absoluta, pero gañounas e foi alcalde deste concello, do concello de Carral, Francisco Javier Albajar. Nós buscábamos un pouco, cando queríamos que se falara de Francisco Javier Albajar, buscábamos un pouco a persoa que mellor nos podía falar deste home. Todo apuntaba cara a unha dirección, todo apuntaba cara a dirección desta persoa que teño aquí á miña esquerda, vello coñecido meu tamén, porque compartimos lugar de traballo, casi, ou polo menos concello de traballo. É un home que é licenciado en Xeografía e Historia pola UNED, ten cursos de doutorado en Historia Medieval na UNED, traballo na tese de doutorado do Orde do Templo nos Reinos de Galicia e León, historiador do Concello de Culleredo, a ese concello ao que me refería antes, e ten varios libros publicados. Fábrica de Armas da Coruña, 6 décadas de historia, Anxo Senra Fernández, Vida e Obra, Historia das parroquias de Sésamo e Sueiro, Miradoiro da Ría, artigos no metropolitano e entorno metropolitano, a cultura en Culleredo na Segunda República, o Ateneo de la Villa de Rutis, Asociacionismo Movimento Obreiro de Oleiros, 1900-1936, Os Templarios, artigos e ensaios, Germinal, Centro de Estudos Sociais, Cultura Obreira na Coruña, 1902-1936, o Arballo da Igualdade, Asociacionismo Femenino Progresista na Coruña. Ten tamén publicados máis dun 100 de artigos en revistas de investigación e de divulgación, en prensa, libros colectivos sobre temática de Culleredo, sobre a historia medieval, especialmente sobre as ordes militares de Galicia, templarios, Alcántara, así como sobre a Segunda República e o exilio. César Albajar, o Estatuto de Autonomía, a Delegación do Consello de Galicia de Europa, Os Poza, a FAI en Betanzos, a guerrilla antifranquista, o Rotary Club, o asociacionismo femenino, a represión franquista en Culleredo, a masonería, etc. En revistas e en varios libros colectivos. Ele é Carlos Pereira Martínez e é o que coñece, segundo as nosas informacións, máis a historia do que foi o noso alcalde Francisco Javier Albajar. Deixo xa coa palabra
a Carlos Pereira. Moitas grazas, Anxo, por esta presentación, que este acto para min hoxe é algo especial, e vou explicar a razón. É a primeira vez que falo en Carral, pero curiosamente fago presentándome un antigo compañeiro no Concello de Culleredo e protexéndome por o lado de atrás unhas mozas envoltas ca bandeira republicana e ca gorro frixio que, ainda que quizáis algúns non o saiban, formaban parte da Xuventude Republicana de Sésamo en 1930. É unha foto dun acto de Lubrís no Monumento dos Mártires, pero as mociñas estas eran da Xuventude Republicana de Sésamo. E ademais, para falar sobre a figura de Javier Albajar, que é tamén casualmente o membro da familia sobre que eu menos teño traballado. Podo decir, sin pegar de inmodestia, de feito o seu propio sobriño, medio sobriño, César Antonio Molina, pois así tamén mo di, non? Eu son formalmente o biógrafo da familia Albajar, teño publicado moitísimos traballos amplos, tanto sobre o pai, sobre César Albajar, como sobre a súa nai, Amparo López Geán, unha mestra cullerdense, pero del, efectivamente, coñecía tamén moito da súa trayectoria, e, bueno, isto obligoume de alguna maneira tamén a retomar a figura, quizáis, dun dos membros da familia no que non traballara. Fáltame só unha das súas irmás, a única supervivente, María Teresa, coa que teño unha boa amizade, e da que quizáis tamén non moi pronto, non moi tarde, porque xa é unha persoa maior e non creo que dure demasiados anos, terei que dar tamén un testemunho público. Quero felicitar a Asociación Cultura Aberta de Carral por organizar estas xornadas, xa son as terceiras. Eu lembro que cando empezamos co Seminario de Historia de Culleredo, pois decía, bueno, pasou unha edición, pasaron 2 edicións, pasaron 3 edicións, dentro dun mes celebraremos xa a 13ª edición deste seminario, e o que hai que facer sempre é non perder o ánimo, insistir, porque os proxectos sempre se van consolidando a un longo prazo. E é importante que se siga a falar, como así se fixo durante estes días, varios deles amigos meus, Luís ou Eliseo, sobre este período, o da Segunda República e o do franquismo, no que tantas lagoas hai que investigar e tantas persoas debemos reivindicar. Pero ímos entrar xa rapidamente a facer unha semblanza do que foi a figura de Francisco Javier Albajar López. Naceu na Coruña en 1920 e, xa antes o mencionaba, o seu pai, o célebre xornalista César Albajar, tío avó do ministro de Cultura César Antonio Molina, foi, desde a adolescencia, un destacado republicano coruñés, dirixente de varios partidos, gobernador civil de Soria en 1936, exiliado posteriormente en Francia, onde sería, entre outras actividades que logo mencionaremos, porque teña relación tamén co fillo, xefe de prensa do goberno republicano en exilio. A súa nai, a mestra cullerdense Amparo López Geán, sería a primeira muller afiliada ao Partido Galeguista na Coruña, presidenta da agrupación republicana femenina da cidade, e durante a Guerra Civil formaría parte do comité executivo do Partido Galeguista en Barcelona, presidindo o grupo de mulleres galeguistas. Tamén se exiliaría falecendo en Montauban. Estivo enterrada pois a poucos metros da tumba de Manuel Azaña. Dos seus irmáns, os irmáns de Javier, a maior sería a escritora e traductora Amparo Albajar, que co tempo traballaría na ONU e falecería en Portugal en 1998 sen volver nunca a Galicia. Amparo estivo casada en primeiras nupcias con Arturo Cuadrado, casaron en Valencia, sendo o seu padriño de boda Castelao, que é unha familia moi vinculada pola trayectoria política de Amparo López Geán co galeguismo e con Castelao. A segunda irmá era Ana María, violinista, tamén escritora, que morreu hai pouco tempo, foi durante bastante tempo case a memoria da familia, e sobrevive a menor dos irmáns, María Teresa, que reside en Madrid e que tamén sufriu diversos avatares durante a Guerra Civil e o exilio francés. Antes, como yo decía Anxo, María Teresa foi moza en Barcelona
durante a Guerra Civil de Elixo Rodríguez. O que pasa que co conflito no 36 Elixo Rodríguez marchou, ela quedou perdida por Barcelona, veu a Coruña, estivo presa con 16 anos acusada de ser membra do Servicio de Inteligencia Militar do Exército Republicano, imagínense, non? Pero, bueno, foron mozos. Elixo non o contan matado de mañá, pero sí que o fan. Javier Albajar estudou primeiro na Escola da Costa de San Agustín, posteriormente ingresaría no Colexio da Guarda, no colexio, e máis tarde puso o bacharelato no Instituto da Guarda. Nesta época, era un rapaz ainda moi novo, xa militou na Unión de Estudiantes Antifascistas, da que era tesoureiro, unha entidade, unha organización que presidía Eugenio Carrenalla, un dos fillos de Uxío Carré Alvarellos, e que posteriormente Eugenio Carré militaría tamén na CNT co nome de Fausto Brani, que escribe na Solidaridade Obrera numerosos artigos. Precisamente por esta militancia na Unión de Estudiantes Antifascistas, a finais do 34, na época do Bienio Negro, Javier, que ten 14 anos solamente, pois tivo que ir á comisaría por esa actuación. Xa neste tempo, e o seguiría facendo durante moitos anos, moitísimos, practicaba asiduamente o fútbol, neste caso, nun equipo que se chamaba El Olimpia. Cando en xuño do 36 nomearon a seu pai César gobernador civil de Historia, inicialmente pensaba acompañalos. Foi César, foi a súa muller Amparo e María Teresa. Javier ia ir con eles, pero chegou a sublevación militar de xullo e xa cambiou todo. Entón, inicialmente, estivo agochado durante un tempo en Teixeiro, posteriormente regresou a Coruña, examinouse das asignaturas que lle quedaban e pasou os seguintes anos, hasta que foi mobilizado, vivindo coa súa irmá Ana María, pasando moitísimas dificultades, porque quedaban os dous sós, ele era moi novo tamén, Ana María tamén, vivindo en casas de amigos, tendo que vender moitas das súas cousas para poder sobrevivir, agochar outras, etc. En xullo do 38 o mobilizan e o mandan a Toledo. Primeiro estivo en Cabezón de Pisuerga, en Valladolid, posteriormente en Villarreal. E en febreiro, a comezos de febreiro do 39, xa entra por fin na primeira liña de fronte, na primeira liña de batalla. E sendo precisamente cabo e estando nese momento nunha posición na Serra de Espadán, en Alicante, pois unha noite se pasa, abandona, deserta e se pasa ao bando republicano. Pero moi pouco despois, estamos xa nos estertores da Guerra Civil, os italianos fan un prisioneiro no porto de Alacante cando quería fuxir dun barco que iba a recoller a moitos destes soldados, que ao final non nos recolleu. Precisamente o último día da guerra o deteñen e o conduciron a un campo de concentración en Albatera de Catral, de onde, grazas a que el sabía escribir, o destinaron momentaneamente a unha oficina para facer salvocondutos e ele aproveitou para facerse un salvocondutos a si mesmo e puido fuxir e depois de moitas peripecias en tren chegou á cidade da Coruña. Moi pouquiño despois de chegar el, pouquiño despois tamén por fin consigue chegar María Teresa, que levaba 3 anos media escondida por Barcelona e que tamén, como decía, ao moi pouquiño tempo é detida e está presa durante uns meses, acusada, como decía, de ser espía do Servicio de Inteligencia Militar. Pero, lóxicamente, a argucia que inventara Xavier descubriuse e enseguida chegou a Coruña a orde de búsqueda e captura contra él por deserción. Pero gracias a unha persoa, un masón, a masonería terá moita importancia na súa vida, xa neste momento estaba no exilio, pero o seu pai tamén fora un destacado masón coruñés, pois esta persoa puido retrasar durante os días a entrega desa citación e gracias a uns amigos foise a refuxiar a Mercurín, en Anceis. E estivo durante 3 anos agochado aquí nesta localidade, utilizando o nome falso de Luís, levando unha vida aparentemente normal, tan normal que incluso xogaba ao fútbol en equipos federados. E mesmo nunha ocasión alguén o recoñeceu, pero afortunadamente non o delataron. E, estando en Mercurín, achegábase en numerosas ocasións ata Beallo, onde tiña moi boas amizades e onde coñecería a unha moza dese lugar, María Josefa Castelo López,
coa que se casaría uns anos despois. Conseguiu marchar a Barcelona cunha documentación tamén legal, pero bueno, falsa, que lle facilitaron, e ali estivo en contacto coa Asociación Galeuzca, tentou pasar a Francia, pero estamos na época na que os alemáns xa teñen ocupada toda Alemania, está instalado o goberno de Vichy, é dicir, estamos falando do ano 42 e 43, era imposible poder pasar a Francia. Cando remata a Guerra Mundial, regresa de Barcelona a Mercurín e se acolle a un indulto que fixera Franco para no ano 46, no ano 45. Entón, no ano 46, o 6 de abril, hai xa un documento que testemunha que el se presentou na cidade de Coruña para acollerse a ese indulto. Non foi encarcerado, casou con María Josefa Castelo e o matrimonio se trasladou a Ponferrada, donde el traballou como xerente dunha mina de wolframio. E, bueno, viviron, digamos, nese par de anos con unhas certas comodidades e tranquilidade, pero xa os problemas empezaron porque o 13 de abril do ano 48, na véspera xusto do aniversario da Segunda República, a Garda Civil o vai a buscar a mina para leválo máis que detido, facer como se facía na Coruña cando chegaba Franco. Todos os roxas que había, os tiñan escondidos na casa, non podían sair, os levaban ao lugar, cando Franco marchaba, os volvían a ceibar. E neste mesmo ano, no ano 48, tivose que desplazar en dúas ocasións a Valencia, unha delas para prestar declaración e a outra para asistir ao Consello de Guerra ordinario que se lle abriu polo delito de deserción, por terse desertado do exército franquista e pasarse ao republicano. No ano 54, ante toda esta situación que xa se estaba complicando a vida, pois marchou a Francia por primeira vez porque non quiso colaborar ca Guerra Civil de Ponferrada na captura dos guerrilleiros que actuaban nos montes próximos a mina. Os guerrilleiros, precisamente por esa detención anterior del, porque sabían que era unha persoa de fiar, bueno, pois tiñan con el unha relación de confianza. El, a Guardia Civil lle dixo que el non era quen, nin tiña ninguna obligación de falar deles. Entón, bueno, ao quedar xa medio fichado, pasou a Francia en marzo do 54 e ao pouco tempo volveu a Coruña en busca da súa muller, e primeiro ela e posteriormente el marcharían ao exilio francés, do que regresaría xa moitísimos anos despois, no ano 76, 77, creo que no 76. Xa en Francia tivo un papel moi destacado dentro do goberno republicano no exilio, que tiña a súa sede en París. Desde 1957 ao 65 foi secretario do Ministerio de Información, Propaganda e Arquivos. Encargado do cal foi ministro durante algún tempo Salvador Echeverría, pai de Carlos, o presidente do Ateneo Republicano de Galicia, e encargándose durante un tempo da redacción das actas do Consello de Ministros. Dende 1967 a 69 foi secretario da Presidencia, tendo tamén ao seu cargo os servicios do secretario contable do Ministerio de Facenda dende 1957 a 1969. De 1957 tamén foi nomeado chancelero honorario do consulado, adscrito ao Consulado Xeral da República. Teñan en conta que, inda que tiña estes cargos ministeriais, realmente o personal que traballaba no goberno republicano no exilio, como poden supoñer, pois non era tampouco moi numeroso, porque os fondos eran bastante escasos e boa parte deles tamén se destinaron, pois inicialmente, a socorrer aos exiliados e para os gastos, bueno, pois as publicacións e de todo, bueno, o material que foron elaborando hasta o ano 76. Cando o novo presidente do Consello de Ministros, Claudio Sánchez Albornoz, reduciu drásticamente o personal, ainda deixou menos do que estaba, deixou de traballar para o goberno, e Julián Gorkin ofreceulle un posto de traballo no Centro de Documentación e Estudos, que dependía neste momento do Congreso pola Liberdade da Cultura que presidía Salvador de Madariaga. Este centro de documentación, que logo se independiciaría, publicou primeiro un boletín informativo e posteriormente a revista Mañana, Tribuna Democrática Española, no ano 66, da que Javier sería administrador, como tamén xa fora un tempo despois de outra publicación de Galicia en Francia, da que logo falaremos. Será tamén o primeiro presidente do Fondo de Axuda aos Republicanos Españois, creado en París en 1965,
promovido pola Acción Republicana Democrática Española, ARDE, un partido político resultante da fusión xa no exilio de Unión Republicana e de Izquierda Republicana, e do que formaban partes como José Maldonado, que sería tamén presidente do goberno republicano no exilio, tamén regresaría moito máis tarde a Asturias, onde era natural, Fernando Valera, ministro tamén en varias ocasións. E tamén presidiu Javier o comité deste partido de ARDE en París. E tamén traballou na editorial Ruedo Ibérico. Como poden ver, xa só con todo este traballo chegaría abondo para comprobar que tivo un papel fundamentalísimo durante todos estes anos que viviu no exilio en París. Pero máis tarde falarei de outra etapa, quizáis a que máis nos interesa a galegos, que é o seu papel, primeiro como delegado suplente, posteriormente titular da delegación do Consello de Galicia en Europa. Como decía no título da conferencia, Javier Albajar, republicano, exiliado, masón, tamén foi un destacado membro da masonería. Xa o seu pai, César Albajar, o era na Coruña, era membro da Loxa Pensamento e Acción número 11, a que pertencía, por exemplo, tamén Salvador Echeverría, e que despois, cando estivo no exilio, estivo tamén integrado en algunhas loxas francesas, en concreto na Franklin Roosevelt de Montauban. Javier se iniciaría o 20 de decembro do ano 59 na Loxa España de París, integrada na obediencia da Gran Loxa de Francia, na que estaban integrados na súa maior parte exiliados republicanos españoles. Non era a única, había outra máis tamén a Iberia, tamén en París, que dependía do Gran Oriente de Francia. E en abril de 1975 obtería o grado 33 do rito escocés antigo aceptado, que é o máis alto da masonería, formando parte, ademais, do Supremo Consello do grado 33 de España no exilio. E con este grado regresaría a España no ano 76 e, bueno, en certa maneira foi un dos inspiradores, ainda que non teño constancia de que se chegara a integrar, porque posteriormente xa saben que a parte na etapa de alcalde de Carral, posteriormente tuvo un encerro moi xa realmente pouca actividade puido facer. Pero vamos, me consta por moitos masóns que coñeceron nesa época que foi precisamente un dos, polo menos dos inspiradores intelectuais da restauración da masonería na cidade da Coruña. Despois de regresar do exilio, no ano 83, como xa decía Anxo, nas listas do PSDG, PSOE sería alcalde de Carral, até o ano 1986, que tivo que abandonar por razóns de saúde, falecendo 10 anos despois. O Concello de Carral lembrouno dedicándolle unha rúa. E nestes anos, xa máis de doenza, publicaría no Noiro Brigantino unha serie de lembranzas, 3 delas dedicadas á súa etapa na cidade da Coruña, a súa infancia, adolescencia e xuventude, e posteriormente outras 3 entregas dedicadas á delegación do Consello de Galicia en Europa. Marcado non só se centra exclusivamente neste asunto, sino tamén vai facendo incursións por outros aspectos tamén relacionados coa súa vida. Debido ao seu cargo de secretario do Ministerio, foi capaz de acumular un arquivo importantísimo. Eu diría o mellor arquivo do goberno republicano que hai en España despois do oficial que está depositado en Madrid, e que ele cedeu ao Concello de Betanzos, porque Alfredo Erias, o arquiveiro bibliotecario do Concello de Betanzos, foi quen lle foi precisamente publicando no anuario toda esta serie de traballos. Entre esa documentación está todas as cartas orixinais das relacións do Consello de Galicia con César Albajar, co seu pai, e con el, de figuras como Alonso Ríos, como Suárez Picallo, entre outros. Casi toda a documentación do goberno republicano, folletos, coleccións completas de revistas, entre elas os boletines oficiais do goberno republicano, revistas de non republicano, é dicir, un fondo documental realmente que ainda está por investigar a fondo. Eu traballei, digamos, con unha certa amplitude toda a documentación relativa ao Consello de Galicia, pero bueno, hai aí material para investigar durante anos e anos e anos, porque excepto, xa digo, en Madrid non hai ningún sitio onde se conserve tanta documentación.
Entre estes fondos tamén está a bandeira republicana, que está no Museo das Mariñas, que presidía as sesións do goberno republicano no exilio. Poucos galegos, como Javier, tiveron un acceso tan directo ás máis importantes personalidades republicanas no exilio, coas que ademais o uniu, a parte de traballar no goberno, pois unha amizade e en moitísimos casos tamén ser membros todos da masonería. Diego Martínez Barrio, o único español que foi presidente do goberno, presidente das Cortes e presidente da República, Félix Gordón Ordaz, Rodolfo Llopis, Fernando Valera, Madariaga, Tarradellas, Irujo, Julio Jús, Maldonado, Emilio Herrera, Leizaola, Gorkin, Echeverría, Sánchez Albornoz, etc. Pero xa para dar pé á segunda parte da miña intervención, vou falar un poquillo máis en detalle do que significou esta delegación do Consello de Galicia en Europa, porque é un aspecto realmente que estaba moi pouco coñecido. Fixera Javier esas aproximacións no Noro Brigantino, desgraciadamente moita xente nin se enterara polo problema que teñen a veces as difusións das revistas, máis antes, agora ainda podes meter en internet os traballos e se pode consultar institucionalmente desde calquera parte do mundo. Pero que foi realmente un papel importantísimo e que permitiu a todos os exiliados en Sudamérica poder ter un contacto informativo e político de primeira man co que se estaba cocendo na oposición antifranquista concretamente en Francia. Xa había algún tempo que César Albajar, o seu pai, viña mantendo correspondencia con dirixentes galeguistas en Sudamérica. Primeiro con Castelao, moi bo amigo da familia, xa contamos antes que fora padriño da boda de Amparo Albajar con Arturo Cuadrado durante a Guerra Civil, e logo do pasamento de Castelao, cando Ramón Suárez Picallo sube a presidencia do Consello de Galicia, pois tamén manterá unha longa correspondencia inicialmente con César e tamén, a partir dun momento, paralelamente con Javier. En toda esta correspondencia inicialmente se lle insiste a César que acepte esa delegación, pero él, bueno, bastantes problemas tiña para poder sobrevivir en Francia, traballaba, bueno, en diversos medios de comunicación, daba clase, é dicir, tiña que traballar todo o día para poder subsistir e a verdade era un home tamén que non tiña unha saúde tampouco excesivamente boa e mostrábase remiso a poder aceptar ese cargo. Recomendaba a outras persoas, pero bueno, ao final, no mes de setembro do 1957, nunha carta que lle manda Suárez Picallo, comunica que acepta ese cargo. E ademais tamén lle comunica que falecera recentemente Salvador Echeverría Brañas, ministro do goberno republicano, co que ademais estivera precisamente falando uns días antes, e no enterro do cal Javier Albajar e Julio Jús foran os que organizaran o acto de sepelio, no que César pronunciara o discurso fúnebre e tamén falara o presidente do goberno republicano no exilio, Gordón Ordaz. Suárez Picallo lle manifesta a súa alegría por esta aceptación e ademais ve con moita satisfacción que Javier o estea axudando nestes traballos. E ademais que di que se o cree conveniente, pois que lle diga o que o autorice para que o sustitúa en traballos de menor entidade relacionadas con esta delegación. Entón, a partir dese momento, como digo, finais do ano 57, Suárez Picallo, ademais de con César, mantén tamén correspondencia con Javier, que se lle ofrecera para traballar e que se encargará precisamente do traballo de enlace coas xentes que residían en Galicia. Porque para o Consello de Galicia, París debía ser un núcleo de coordinación de todos estes galeguistas que estaban na clandestinidade en Galicia con América. E de feito, co tempo, pois acabaran visitando a Javier en París, militantes da UPG, cando esta se funda, do Partido Socialista Galego, etc. Durante estes anos primeiros, Javier actúa como delegado suplente e cando morre o seu pai, en 1965, xa pasa a ocupar o posto de delegado. Pero o Consello de Galicia vai sufrir toda unha serie de problemas en Argentina, que teñen tamén que ver con as diferentes correntes que no seu do galeguismo se estaban dando en Sudamérica. Pensemos que, por exemplo, Alonso Ríos, que sería presidente do Consello de Galicia, acabaría totalmente enfrentado prácticamente con todos e morreu, suicidouse totalmente só e, en certa maneira, tamén abandonado polo resto da colectividade.
as remesas escasas económicas que mandaban para poder atender a delegación, porque significaba viaxes por Europa para asistir a congresos, pois chegaban cando chegaban, e entón, bueno, chegou un momento que Javier, logo de comunicar repetidas veces que quería dimitir, pois no ano 76 celebra unha xuntanza en Santiago con membros das forzas democráticas e toman o relevo como representantes do interior, xa en Galicia, do Consello de Galicia, Domingo Antonio Quiroga Ríos, Domingo Quiroga, e Alfonso Zulueta de Az. Zulueta, un dos membros tamén fundadores da Editorial Galaxia, pois era neste momento un membro representativo do Partido Galego Socialdemócrata. Pero vexamos agora un pouco por riba as actuacións políticas desta delegación do Consello de Galicia en Europa. E empezaremos pola participación no Consello Federal Español do Movemento Europeo. Temos que ter en conta que estamos falando a integración na Unión Europea, na Comunidade Europea, foi no ano 83, que recordar, na primeira etapa de Filipe González, hai un ano, estamos falando da Constitución Europea, estamos falando da época prácticamente da prehistoria, cando realmente se está consolidando todo este movimento europeo que tempo despois dará paso á situación que agora estamos vivindo. Pois ben, este Consello Federal Español do Movimento Europeo estaba presidido por un coruñés tamén, Salvador de Madariaga, e aínda que inicialmente houve algunhas reticencias porque algúns non consideraban o Consello de Galicia un partido, pois co apoio do Partido Nacionalista Vasco, de Acción Nacionalista Vasca, que agora estes días tamén está moito en actualidade política por o tema das problema vasco que siga habendo, Esquerra Republicana de Cataluña, Acción Republicana Democrática Española, e sobre todo polo interese de Madariaga, o Consello de Galicia conseguiu integrarse neste organismo. As primeiras xestións fixéronse a finais de 1958 con Madariaga. E xa, por exemplo, respecto a Xavier, en xullo do ano 61 asiste sustituindo ao seu pai a unha xuntanza do mesmo, e a partir dese momento vemos na documentación deste movimento, do Consello Federal Español, a presencia constante en todas as súas reunións do Consello de Galicia, tanto por César e moita máis, porque César morreu tamén pronto, como decía, por Javier. Só a título de exemplo, a partir de 1965 vemos formando parte deste Consello a personalidades como Rodolfo Llopis, do PSOE, José Maldonado e Fernando Valera, de ARDE, Manuel Dilujo e José María de Leizaola, de PNV, Julián Gorkin e Enrique Gironella, a título persoal, José María Gil Robles, curiosamente, da Democracia Cristiana, Jean Sauret, de Esquerra Republicana de Cataluña, igual Josep Sanz, de Esquerra Catalana, Carlos Martínez Parera, do PSOE, Pablo Martín Zaro, de Unión Socialdemócrata, Salvador Madariaga, Gonzalo Nardi, de NV, e Javier Albajar, entre outros. E precisamente na representación do Consello de Galicia asistirá aos congresos do Movimento Europeo desde todas as xuntanzas preliminares do célebre celebrado en Múnich os días 5 e 8 de xuño do 62, o célebre Contuerme de Múnich, aos celebrados posteriormente no 65 en Cannes, en Bonn no 72, en Londres no 73 ou en Bruselas no 74. Javier será membro suplente do Comité Director do Movimento Europeo no ano 74, que sumaba neste momento un total de 84 dirixentes. Formaban parte do Movimento Europeo, neste momento, organizacións de Alemania, Austria, Bélxica, Gran Bretaña, Dinamarca, España, Francia, Grecia, Irlanda, Italia, Luxemburgo, Malta, Holanda, Noruega, Suecia e Suiza. Entidades como a Asociación Europea de Ensinantes, o Consello das Comunidades de Europa, Liga Europea de Cooperación Económica, o Movimento de Esquerda Europeo, o Movimento Liberal por Europa Unida, é dicir, toda unha serie numerosísima de organizacións, tanto políticas como socioculturais, de toda a Unión Europea. E, como digo, vemos que Javier Albajar forma parte, entre que fose membro suplente, do Comité Director deste Movimento Europeo. Outra das actividades foi a participación da Unión de Forzas Democráticas, que se chamara inicialmente Pacto de París, creada co fin de ofrecer unha alternativa ao réxime franquista que servise tanto os grupos da oposición anterior como os exiliados. A Unión de Forzas Democráticas estaba integrada polo PSOE, Esquerra Democrática Cristiá, ARDE, PNV, ANV, UGT, Solidariedade de Traballadores Vascos, STV,
Consello de Galicia, Hermandades Galegas e o Grupo de Monárquicos Parlamentarios Constitucionais. Tamén nun primeiro momento existiu a oposición por parte de grupos como PSOE e mesmo os vascos e cataláns que non recoñecían as Irmandades como órgano político dos exiliados galegos e non consideraban que debían estar no Pacto de París. Pero, bueno, o Consello de Galicia contactou a través de diversas relacións políticas e fundamentalmente gracias ás boas relacións, xa un tempo despois, de Rodolfo Llopis, o máximo dirixente do PSOE, e as xestións tamén realizadas por Maldonado, presidente da ARDE, por fin se integran no marzo de 1962. De finais do ano 66 é un documento da Unión de Forzas Democráticas no que se fala dunha xuntanza celebrada en París nese mesmo ano ao que existen os partidos que a forman e nela se fala do escrito que dirixiron o goberno de Franco os grupos de oposición no interior, un escrito redactado nunha xuntanza en Madrid a que existiran como observadores o PSOE vascos, ARDE vascos e catalán. Pero, como digo, sería ahora demasiado extenso entrar, pero o que nos interesa é que, tamén, xa desde o ano, como decía, desde o ano 62, pero especialmente desde o ano 63, as Irmandades Galegas creadas no exilio como sustitución do Partido Galeguista e que teñan, digamos, delegacións en diversas cidades argentinas e sudamericanas, pois crearan unha en París, da que logo falaremos tamén, e están integradas neste organismo que agrupaba, como decía, a todos os partidos políticos da oposición para coordinar o seu traballo tanto no exilio como no propio interior. Outro órgano no que se integrará o Consello de Galicia será xa na etapa que Javier Albajar era o delegado titular, será o chamado Unión Federalista das Comunidades Étnicas Europeas, que xa se creara moitos anos antes, no período entre guerras, chamado naquel entón Congreso das Nacionalidades. Posteriormente desapareceu na época de Hitler para volver a refundarse no ano 1949. En maio de 1969, está presente Javier, pois o Consello de Galicia se integrará nesta organización e participará precisamente Javier nun congreso celebrado nese mesmo ano en París, no ano 69, no que participarán, son 50 ou 60 grupos vinculados ás nacións, fundamentalmente ás nacións en Estado de Europa, que co tempo creo que tivo que ver tamén coa, penso eu, se me acaba de ocurrir ahora, que sería unha situación a que se chamaba Conseo, unha organización xa de época máis recente que tamén agrupaba a moitas organizacións políticas de nacións en Estado de Europa. Antes falaba das Irmandades, precisamente no ano 1962 se funda a Irmandade Galega en París por Javier, que é o seu contador, estaba presidida polo seu pai, por César Albajar, pero era unha institución, unha irmandade fundada por xente moi modesta, moitos deles nin siquiera eran exiliados, senón emigrados xa en Europa, e, intentan traballar, pero aos poucos meses empeza a esmorecer e a institución desaparece. Mais anos duraría, sin embargo, a Casa de Galicia en París, que tamén fundou en 1956 Javier, xunto coa compañía do seu pai, do socialista Javier Carlos Ozores, de Salvador Echeverría e outras persoas. Javier será secretario da primeira xunta despois, no ano 64-65, será tamén o membro da redacción e o editor de outras publicacións, a que mencionaba antes, Galicia en Francia. Estará tamén integrado no equipo de fútbol desta sociedade, que, por certo, xogaba tamén nunha liga federada de equipos en París. E estas sociedades, o digo só tamén como dato anecdótico, tiña un grupo musical que se chamaba, un coro que se chamaba Alborada, que dirixía o pianista Ramón Chao, que quizás moitos xa de vostedes saben, é o pai do célebre cantante Manu Chao. Organizaron unhas veladas, incluso unha representación, perdonen, isto é cousa do tabaco,
unha representación tamén dunha ópera en París, é dicir, tuvo unha actividade moitos anos incluso despois, seguiría continuando, ainda que Javier, bueno, xa non estivese tan vinculada a él. Eu creo que xa chega máis que suficiente esta versión, pero como poden ver, como lles decía hai un momento, xa só o traballo de Javier como dentro do goberno republicano no exilio e como editor e en revistas era máis que importante para que merecera ocupar un goberno e para que se investigue a súa figura, porque era dos poucos galegos que estaba precisamente no goberno republicano no exilio. Pero despois, primeiro como suplente e despois como titular, o seu papel como delegado do Consello de Galicia en Europa permitiulle vivir de primeira man os acontecementos políticos máis importantes de todos estes anos, até que, bueno, como decía antes, no ano 76, creo recordar, 77, regresa xa do exilio, non 76, creo que foi, regresa do exilio e se instalará, bueno, aquí en Tabial e despois sería alcalde de Carral. Por iso creo que bueno, que foi unha boa idea, non? Porque falara o del, podía estar a falar perfectamente Alfredo Elias, foi moi gran amigo del, que nestas xornadas de recuperación da memoria histórica se pensase na súa figura. Creo que o Concello de Carral pode estar moi orgulloso de ter un alcalde, de ter na súa historia un alcalde como Javier Albajar, porque, como decía, moi poucos galegos, moi poucos tiveron esa oportunidade de poder vivir de primeira man e participar de primeira man en acontecementos tan importantes para a historia contemporánea de España e o que máis para a historia das institucións democráticas españolas marcadas por unha sublevación militar fascista en xullo de 1936 e que gracias ao esforzo moi duro por parte de moitos deles que tiveron que sacrificar a súa vida, en moitos casos a súa carreira profesional, pois dirixentes que o perderon todo foron quen de manter durante o exilio esta antorcha deste goberno que significou o goberno republicano, primeiro na República, posteriormente no exilio, transmitíndonos ás novas xeracións toda esta serie de valores que afortunadamente hoxe gozamos, pero que, como decía un amigo meu, a democracia é como unha flor, é como un xardín que hai que preocuparse de ir regando continuamente. Porque pode, se nos descuidamos, un día mellor ese xardín, esas flores, poden murchar. Non estamos libres de que a veces nos esquezamos do que significou vivir en estas épocas tan duras que non había dereito a nada. Levamos 26, 27 anos de sistema democrático, algúns pensan que foi sempre así toda a vida, pero moitos de vostedes saben, porque viviron nesa outra época, que non é así, que está no outro día, e que debemos ser sempre moi vigilantes para que estes valores democráticos que defendían persoas como Javier non se perdan e que as novas xeracións, en certo modo, sigan tamén tomando o seu relevo e levando esta antorcha democrática que é o fundamental, porque unha sociedade que non é libre de decidir e de pensar é unha sociedade que está morta. E nada, gracias de novo á Asociación Cultura Aberta por terme convidado a estas xornadas e a todos vostedes por chegarse neste día a esta biblioteca a escutar esta humilde disertación que tiven a ben perpetrarles, como diría. Bueno, sobre todo gracias a él, a Carlos Pereira, por achegarnos a súa sabiduría e as súas investigacións e por darnos a coñecer máis a figura dese que foi o noso alcalde e que, pois, sinceramente, como membro da Asociación Cultura Aberta, pois é unha mágoa que non coñeza máis xente, non? Estamos acostumados, por desgracia, a coñecer as cousas un pouco así por arroutadas ou por o que se comentan en certos sitios, non? Pero non estamos certamente acostumados a escoitar a xente que investiga, a outra xente, a xente que nos dá unha información veraz e documentada,
para sabernos moitas máis cousas deso, non? É dicir, para facer un símil futbolístico, cando todo o mundo está no bar, está diante da televisión, todo o mundo entende de fútbol, pois isto é o mesmo, non? É dicir, estamos moi acostumbrados a que a transmisión oral parece que, bueno, un sabe máis que o outro máis que o outro, cando está en certos sitios charlando, pero despois realmente, pois, quen nos pode transmitir esa sabiduría, esas cosas, é vindo a esta serie de actos, é disfrutando do que nos aporta esta xente, pois que tamén pasa moitas horas pois no medio de toda esa documentación, moitas horas no medio de todos eses datos que despois eles deso fan pois un relatorio como o que nos acaba de dar Carlos Pereira. Habitualmente, o que facemos sempre, unha vez que termina a disertación do noso conferenciante, pois é entrar nun turno de preguntas antes de despedir o acto, de preguntas ou de cuestións ou tal. Eu convido-vos que se tedes algunha cuestión que comentar con Carlos, algunha pregunta que facer, pois que, bueno, está gustosamente aberto a comentar o que pareza oportuno, non? Entramos entón nun turno de tal antes de despedir o acto e de despedir as jornadas, non? Se tedes algunha cousa a comentar ou algunha cousa que... Bueno, algo que se falaba que do solo de Alvejar, non? De que era Poucellas. O que ten a casa ali, que non era solo dele. Si Eu acordo de cando era neno de oírlles falar a miña nai e tal do Poucellas que ten a casa ali ao lado do Bar Pardo. Si, non coñezo, non sei eu eso. Creo que era o solo de Alvejar. Chamaban-lhe Poucellas. Que o pillaron, ao final pillaron, porque despois da Guerra Civil, entonces estaba alguna xente que iba a unhas casas e tal, pedir cartos e eso, e que ao final que o trincaron. Non sei se era exactamente o solo dele. Algo deso teño, se non era unha memoria así, un eco algo deso. Nós o que pasa é que, perdón, unha cosa, é que nós, por exemplo, ano pasado, nestas jornadas de recuperación da memoria histórica, dedicámoslle unha charla que nos veu dar Luís Lamela, que foi o que escribiu un libro sobre o Foucellas, sobre falar de Benigno Andrade, que como se chamaba Foucellas, e, bueno, poderíanlle chamar o Foucellas, pero... Non era o Foucellas. Claro. Foucellas era de Curtis. Xa, din que lle chamaban o Foucellas. Pero, pensaste que por aquí por esta zona, chamabanlles aos rodrigueiros, os antifranquistas, chamaban todos os Foucellas. Ah, si todos eran Foucellas. Todos eran Foucellas. O falar popular era eso. Entendido. Foucellas. Referíase aos Foucellas. Sí, que todos eran... Todos eran Foucellas. Pois non sei, non coñezo, non sei se Carlos sabe. Non, neste caso eu estaba pensando precisamente no que deciste agora, non? E ti tamén, que houve un momento que incluso algúns se aproveitaron, non eran guerrilleiros precisamente, se aproveitaron tamén para facer por aí atracos, non? Foron os Foucellas, pero que, bueno, os Foucellas xa estaban mortos Foucellas e durante anos despois seguiu habendo accións do Foucellas, non? A verdade que é un caso curioso como unha persoa que ten un alcume do seu lugar, acaba, non sei, é como, por exemplo, cando decimos Coca-Cola, todo o mundo asocia unha bebida de cola. E dá igual que sexa Pepsi, unha Coca-Cola, é o que se chama as megamarcas. Pois o nome de Foucellas, digamos, sería mega marca da guerrilla, porque ti dis Foucellas e asocias guerrilla. E dá igual quen fora. Miña nai morreu sin saber que Foucellas que era de Curtis. Morreu sin saber que Foucellas era de Curtis. Pensaba que era de por aquí, non? Claro. Aquí chavanlles a todos Foucellas. Sí, en Conquistán, eran Foucellas todos. E en Pontevedra, en mil sitios había. O sea, a pesar do franquismo e de todo, correuse a bola esa de Foucellas por toda a zona. Bueno, unha cousa tamén, non? A muller de Alvejar, bueno, está viva e tal, bueno, é xa maior, bastante maior, pero, bueno, ainda vive. O que non sabemos nós, o que non coñecemos é si está ainda ben en condicións. Anda pasando por ali unha vez, pasei con unha señora que a acompaña por ali e ven andando, creo que vai a misa casi todos os domingos. Creo que vai a misa todos os domingos. Por ali anda pasando ainda, sí. A min Eres me contou hai pouco, bueno,
esta última temporada no navío, pero bueno, que dentro do que cabe, pois ainda, bueno, ten xa alguna pequena problema de memoria, normal, que tamén ten moitos anos, pero bueno, que vital de saúde, porque xa ten os seus aniños, pero bueno, que está ainda bastante ben. Creo recordar que estivo nos actos cando trouxeron A exposición do Ateneo Republicano, sí. Sí, non exactamente, pero en Coruña que estivo... Creo, tampouco estou agora seguro. Cando trouxeron os restos dos pais de Javier, de César e Amparo, que estaban enterrados en París, hubo un acto no Concello da Coruña, que estivo de San Antonio, e posteriormente se depositaron no cemiterio civil da Coruña, un acto bastante fermoso. Non sei, creo... Se non estivo nese acto, estivo cando Ana María presentamos o libro de Ana María, a outra irmá de Javier en Coruña, sí que creo que estaba. Pero vamos, non... Creo que eso. Os achaques da idade, pero... Sí. Bueno, se non hai alguna cuestión, pois xa damos por rematado o tomo, pero bueno... Unha preguntiña solamente. Nai de Albajar, polo que acabas de contarnos, era galeguista, non? Sí. Entón, como el non se lle deu porque non militou nunca nun partido galeguista? Bueno, vamos a ver. É que as cousas non son nunca como parecen, ni se poden establecer clichés. Me vou explicar. Amparo estaba casada con César Bajar. César Bajar era republicano, inicialmente da Alianza Republicana, do Partido Republicano Radical. No ano 32 funda na Coruña, estamos en pleno debate do Estatuto de Autonomía, unha agrupación que se chama a la Tercera República, que fai unha campaña furibunda contra o Estatuto de Autonomía. Porque estivesen en contra do Estatuto de Autonomía? Non. Porque no Estatuto de Autonomía non quedaba claro que a Coruña tiña que ser a capital de Galicia. Pensemos que esa polémica se repetirá 60 anos despois, co actual Estatuto. É unha campaña furibunda, o sea, eu publiquei tamén no Anuario Brigantino un traballo exhaustivo sobre a agrupación da Terceira República, unha campaña furibunda contra o nacionalismo, contra tal. Pero, xa digo, a idea era precisamente por eso, porque non se recoñecía Coruña. No ano 36, César Bajar é membro da Unión Republicana, fala nos mítines a prova do Estatuto de Autonomía e é un dos o elixen tamén compromisario e está totalmente a favor do Estatuto de Autonomía. Incluso, bueno, o Unión Republicana, un dos partidos que, xunto co Partido Galeguista, máis se implica. Paralelamente, a súa muller, Amparo, é a primeira muller afiliada ao Partido Galeguista da Coruña, a primeira. No ano 36 tamén forma parte do comité local do Partido Galeguista na Coruña e depois durante a Guerra Civil, ela se vai con César a Soria, ca sublevación militar, está un mes do Goberno Civil, pois consigue escapar de Soria, bueno, diversas peripecias pasa a Madrid, está en Madrid, Valencia e Barcelona. Pois ben, Amparo en Barcelona formará parte do Comité Executivo do Partido Galeguista. Aquí xa non estaba na época da guerra. Estaba presidido por Suárez Picallo nese momento. Ela forma parte do Comité Executivo, preside o grupo de mulleres galeguistas, fai campañas para roupas para os soldados, dá clases a nenos, están en colonias escolares, bueno, fai un traballo tamén moi importante. E xa digo, se encontran con Castelao, por exemplo, en Valencia, que é o padriño de boda. Amparo e Castelao se daban bicos na cara, unha cosa que nos parece normal, pero que naquela época era un escándalo. Eso para que vos fagades a idea da amizade e da relación que tiñan. Cando pasan asilo, cando Castelao vende membro do goberno republicano, tamén publiquei no Anuario a única foto que hai de Castelao nun acto como sendo ministro do goberno republicano no exilio. Unha das poucas persoas que se preocupa dele en París é Albajar.
Por eso, cando Castelao vaise de volta para Bos Aires, en cartas que se conservan, sempre fala moi ben de César, que tamén me tratou cando estive ali, e tal, e dos que pensa en César para ser delegado do Consello de Galicia. Tamén Amparo lle manda unha carta para ver se lle consigue, se lles bota unha axuda para poder marcharse a México. Inicialmente íganse todos a exiliar a México, e de feito a Buenos Aires irá Amparo Albajar, a súa filla, casada con Arturo Cuadrado, inda que posteriormente se divorciarán, e Amparo tamén terá moitísima relación en Buenos Aires con toda a colectividade galega. Pero, curiosamente, a pesar dese pasado tan conflictivo, polo menos no ano 32, 33, foi unha campaña de meses. Depois chegou o Goberno Negro, todos se olvidaron porque había outras preocupacións máis gordas. E no 36, ca Fronte Popular, todos estaban de acordo que había que aprobar o estatuto, todos implicados. Pois nesa correspondencia que mantén Albajar con Suárez Picallo, cos de América, con Alonso Ríos e tal, pois el di, yo naquel momento estaba algo esquinado con os nacionalistas e tal, pero curiosamente eles son os que lle insisten para que acepte esta delegación. E acepta, e é o delegado do Consello de Galicia e forma parte das Irmandades. Cando se funda Arde en París, Albajar era da Unión Republicana, seguiu non sendo tamén durante o exilio. Pois cando se funda Arde pola Unión de Izquierda Republicana e Unión Republicana, eles lle escriben ao Consello de Galicia comentando que se funda, e que eles lles parece que sería interesante que tamén houbera galegos dentro da Arde para, ir deixando esa impronta. E Suárez Picallo lle digo, o que vos decidades, millor que fagades en condicións de galegos, pero se considerades que é importante estar aí, porque tamén se están cocendo outra serie de cousas políticas que son importantes que non teñamos coñecemento, pois participade nela. E os dous se integran. Javier será tamén presidente do Comité Local de París. Sin embargo, fundan tamén en París a Irmandade Nacionalista de París. Non é unha delegación, a Irmandade... Ao quedar o Partido Galeguista, digamos, na clandestinidade aquí, en medio esmorecido, o Consello de Galicia decide crear unha organización que aglutine a todos os galeguistas en xeral, independentemente de que foran anteriormente militantes do Partido Galeguista ou non. Unha organización máis de tipo máis amplio, que son as Irmandades. E hai en Buenos Aires, en Córdoba, Montevideo, en moitos sitios. Pois ben, esa delegación, esa representación política do galeguismo, digamos, no exilio, en París é a Irmandade que fundan Javier, o pai e outras persoas. Unha delas, casualmente, revisando agora o que tiña publicado sobre o Consello de Galicia, vin un nome de unha persoa, daquele momento non tiña nin idea, hoxe coñezo a seu xenro e a unha filla que estiveron exiliados en Marsella, que foi presidente dunha asociación, era un guardia civil coruñés, presidente da asociación de militares republicanos no exilio, e que conservou además toda a documentación familiar que me facilitaron para facer un traballo, todas as fichas da xenda de guardias civiles, de policías, da Generalitat, da Guardia del Salto, que se exiliaron. Se chamaba David Vida, que tamén era masón. E xusto revisando a David Vida, tamén de membro desta directiva da Irmandade Nacionalista. Que pasa? Que probablemente, ideolóxicamente, Xavier, pois isto era máis próximo ao socialismo, non? Entón, cando ven a Galicia naquele momento, bueno, pois por afinidade, por amigos que tiña no exilio e tal, pois decide que non sei ni sequera se militaría, non teño nada claro que houvese sido militante do PSD da PSOE, pero bueno, decide integrarse, non? Pero xa digo, a veces nos facemos a ideas... Eu preguntei porque a nai... Pasa moitas veces, non? Unha persoa, coño, foi de tal, xa... non... Ti dicías porque como a nai foi, non? Sí, normalmente. Pero Pero pai non, claro. Digamos que cosa que o Suárez Picallo di, cando César lle di que, bueno, que Javier que está axudando, e di, non esperábamos menos do fillo dunha tan boa irmandiña como foi a coruñesa Amparo, tan amiga nosa, non?
tiña, digamos, esas dúas... Home, tamén se entende un pouco polo que dicías ti, si cando chega aquí a Carral ve ao mellor que listas se van a presentar ou que sea, pois claro, lógicamente ao mellor a única que estaba máis próxima era A do PSOE. Ou despois militou ou non militou Non o sei, non sei. Digamos que son datos circunstancias. Non o sei. No, Había aquí. optou, é dicir, esas decisións tomas todo o mundo, non? Cando Sí. vas nunha cousa ou noutra, non? O que si hai unha cousa que a Asociación Cultura Aberta nos gustaba destacar, xa digo, insisto moito nesto, non? Insistimos moito nesto de que, bueno, que o estamos facendo, que estamos destacando, é que, ti o decías antes, non? Que tuvemos aquí unha persoa, unha figura importantísima, non? Que foi o noso alcalde, que, bueno, que eu penso que está, para a maioría dos ciudadanos de Carral, ainda está por descubrir, non? Nós queríamos descubrir con esta charla, que a xente que a descubrira, non? O que ya tuveramos un megáfono, ou tuveramos unha televisión, ahora mismo aquí, e que pudiéramos apagar todos os outros canles, porque a maioría da xente de Carral non o tuvera ahora na serie que hai de non sei que, ou na serie de non sei canto, que xa apareceramos, pois, nós ali eu ti ali ca charla para que todo o mundo se enterara do que hai. Nós era con esa intención de glosalo, non? Como tamén foi con esa intención que tive a honra de estar eu e de ser quen o propuxen, de cando se lle dedicou unha rúa a Javier Ojal estar nesa corporación que aprobou, penso ademais que por unanimidade, que aprobou todo o mundo. Entón era moi importante para nós glosar a figura deste home e dala a coñecer. Se non tedes ninguna outra cousa, estas terceiras xornadas... Eu quería facerlle unha curiosidade, que falou das mulleres que había nas fotos, que son de Sésamo, si aínda queda unha familia, descendencia delas, por alá por Sésamo. É que eu me enterei que eran de Sésamo na exposición que fixo o Concello da Coruña, unha que comisariara José Feirán, sobre o republicanismo, a última que fixeron un tempo antes do de Casares. Non foi este ano, foi o ano pasado. E posteriormente publicaron un libro. Pero, bueno, cando fun a ver a exposición, apareceron moitas cousas novas, entre eles, periódicos republicanos da Coruña que nin se coñecían, nos que tamén escribía César Albajar, viñan unha serie de fotografías deste acto no que Lugrís daba un meeting en Carral no ano 31. Pois ben, nun dos pés de foto, e de feito en algún hai un cartel, mira, eu creo que pon Republicana de Sésamo. Sí, que pon. Algúns dos pés de foto ponía, na foto vemos un grupo de rapazas de Juventud Republicana de Sésamo. Juventud, que pon aquí, Juventud de Sésamo. Bueno, republicano non sei, pero Juventud sí que pon aquí. Ou Juventud de Sésamo. Sí, bueno, ali a poñían como Juventud Republicana de Sésamo. Eu publicar un traballo sobre asociacionismo en Culleredo na Segunda República, non tiña detectado este grupo porque non figuraba tampouco nos libros do Goberno Civil, como non figuraban outros que sin embargo funcionaron, non? Tamén aparece a Xunta Socialista no ano 36, pero aparece por unha noticia de periódico, non aparece non está registrada nos libros. Pero me fixo gracia, non, de ver a foto, todas estas rapazas, estaba pensando antes, e quen sería? A mellor algún ainda aquella niña de allí posiblemente tenga viva. Sí, está, sí. Por los años que pueda tener ahí, puede tener 80 años. O Borrillo Frixio, non? Que sempre vemos que a matrona republicana, non? Me fixo moita gracia. Se me vira o teniente, éramos saber. Se me vira o teniente. Se morreu, tiña 96 anos. E creo que non hai nadie desa edad ali, Algún quedará igual. Non, seguramente algunha xente maior que poida ver, vendo as fotos, vendo a foto pode... Quedar o teniente non queda ninguén ali. Xa, pero bueno, esta foto do ano 31, ainda que esta tuveras de 15 anos. 10 anos despois, bueno, tampouco estaría demasiado cambiada. E unha persoa con 80 anos hoxe, 80 e pico, 85, que tiña 10, 12, 15 anos, ainda se pode acordar de... Sería cuestión de investigar. Por eso. Sabedes de quen é esta familia? Esta era fulana de non sei que.
Bueno, o que xa vamos facer é este ano convidamos para o próximo, porque a Cultura Aberta pois seguirá a partir de agora preparando xa as jornadas, as cuartas jornadas de recuperación da memoria histórica que terá lugar pois o vindeiro ano no 2008. Moitas gracias a todos por vir, bueno, pois esperamos que fora do vosso agrado, que aprenderades moito, que coñecerades moito os datos e moitas cousas, desde logo do noso foi. E moitas gracias, por suposto, a este último intervinte, a Carlos Pereira, pois por estar aquí, e como decía ele, a primeira vez encarrado e tal, dando unha charla, bueno, pois estamos contentos de que se xa así, de que fóramos nós que non trouxeran a primeira vez, e esperemos que non sea a primeira, que haxa moitas máis, non? Por mí encantado. Yo creo que nosotros también os debemos dar las gracias a vosotros. Por preocuparse, organizar, de que nosotros nos enteremos de estas cosas. O sea, nosotros también debemos dar las gracias. Sí. Vale, pues venga, graciñas. E ata outra. Hasta a próxima. Hasta luego, viño. Vai,